A exposición homenaxe ao Dolmen de Axeitos, que durante o mes de agosto permaneceu exposta no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira, pechou as súas portas con grande éxito de público e de crítica. A exposición en sí foi un éxito, tanto de público como de crítica. Eu estou moi contento de haber feito esta exposición. Agradezolle ao Concello de Ribeira, á Diputación e aos meus amigos que colaboraron nisto, pois que as facilidades para que salira todo tan ben. Durante o acto de clausura, o autor da mostra, Antonio Pérez, quixo ter un recoñecemento cos colegas de profesión que colaboraron para facer posible esta exposición, entregándolles a cada unha obra súa. Ademais de Manuel Ayaso, Xerardo Agrafoxo, Maralla e Xoán Fernández, o pintor agasallou tamén aos escritores Antonio Piñeiro e Unai González. A entrega dos dólmenes correspondentes aos meus colegas pintores e amigos, e máis as institucións correspondientes que colaboraron no acto desta exposición dos dólmenes, o homenaxe ao Dolmen de Axeitos. Tamén as administracións colaboradoras recibiron un exemplar. Ángela Franco recolleu o destinado á Deputación da Coruña, responsable da edición do catálogo, e Emilio Pérez, tenente alcalde de Ribeira, recibiu outra das pinturas en representación do Concello.